dela só podo ter palabras de consideración de cara á súa enorme capacidade de xestión, de recoñecemento, de cara á súa grandísima capacidade de traballo que ten e os logros que acadou nestes 17 meses nunha área moi complexa como é a de infraestructuras e de agradecemento, tanto desde o punto de vista institucional como presidente da Diputación e tamén desde o punto de vista persoal. Está claro que a Xunta de Galicia incorpora unha persoa tremendamente válida, que vai a seguir estando ao servicio da provincia, pero desde o ámbito da administración autonómica, e desexarlle sorte e acertos que o vai a ter nesta nova andaina. A persona que o vai a sustituir é Ricardo Martínez Chantada, actual alcalde de Portas, que cando xa foi o momento da votación polos partidos xudiciais, ele era o primeiro suplente, era algo que estaba a chegada de Ricardo prevista para mediados do mandato, pero que se adiantou uns meses. Temos a sorte tamén de recibir aquí a Ricardo, que é unha persona con moita experiencia e igualmente capaz para que imos a sumar ao goberno provincial.